Pitas, mira, comede. Comede, pitas. Gustamos o millo, carallo. Pitas. Ai, comeder millo, Aquí ou máis á dereita? Aí, eu por eso caí. Aquí, sí. Xa estou. Pedro, onde te metes? Estaba dándolle de comer ás mascotas. Pois a ver, que estamos aquí co dos loureiros dos Mestre Mateo, que chegaron. Que rápidos son, Sí. Que con esto de internet todo máis así. Ainda que estes da academia non saben que inventar, Se traballaran, carallo. Que pasou? Por que? Home, a ver, hai 2 anos montaron a gala ambientada no futuro, con naves espaciais. E agora dalles por montala na época romana. Por nada de romanos logo. Pero por que dixo dos romanos? A ver, se manda unha coroa de loureiros é que hai que ir disfrazados de romanos, de Cleopatra, de Julio César, No, Pedro. como no ar de Lucus, igual. Non, Pedro, mira, que a coroa, o lourel... Sí. A ver, que se me dirás ti de ver mesturar a época romana, os loureiros, con Mestre Mateo, que era medieval, e que iso non pegarín con cola, porque o Mestre Mateo, que era arquitecto, Escultor. sí, o que lle queiras. Pois, pero era de época, era do medievo, era esturar unha cosa ca outra. Pedro, que son para poñer no cartel, nada máis, para o cartel. Son o cartel. Cartel. Para poñer un cartel. Claro. Ben, xa sei, como o da Semana Santa, como o Domingo de Ramos, que pos así no cartel unhos ramallos para que dé sorte. Está ben, No, está ben. Pedro, mira, que os loureiros Sí. enviaron por correo electrónico para poñer o cartel digital. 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 Digital, todo digital. Xa. Pois era ben mellor que o mandaran de verdad, Que así facíamos unha mariscada. Eso sí. Sí. Que queda ben bonito. Mira que ben No, quedou, bonito queda. Un momento, pero isto non son follas de loureiro, son follas de eucalipto. Bueno, E que máis dará? Que máis dará? Vale, Vale igual, a vos damos igual que sea de eucalipto, non? Está Galicia inzada de eucaliptos e a vos tanto vos ten. É que se eucalipto non ves aí. Non, mira que eucalipto, A ver, por favor, parece Australia, carallo. A ver, por favor, non, mira, eu non vou este ano, xa está. Pedro, que estamos nomeados. Sí, estamos nomeados aos premios de eucalipto. A ver, que non é un eucalipto, que... Pois ide vos. Ademais, este ano non hai pinchos, nin hai nada, así que ide vos. O cartel quedou precioso, Pedro. O cartel quedou divino, A mí parece que queda ben. Sí, verdade. Exportar. Suso, mira que ao final non hai festa de disfraces, Nada, nin de romanos, nin nada. Este ano sei que van facer algo digital, ou non sei que leria. Vale? Así que veña, cancela todo. As cuadrigas. É que lle fago as cuadrigas agora. Pero por onde ides? Pois dá de volta. Ou eu que sei, mira, leva as pesteiros. A ver se fan este ano a festa das Carrilanas.